Chuvia e vento nas primeiras horas de vacacións de Semana Santa. Hoxe comezan oficialmente para moitos, pero o mal tempo foi o protagonista nunha xornada desapracible e propia do inverno. En Sanxenxo, así e todo, as previsións son boas, máis aínda agardando unha melloría do tempo para os días clave. Está un día de bastante temporal, un día moi desapacible, pero bueno, a partir de mañán xa daba algo de melloría, vamos a ter un pouco o tempo regular nos primeiros días, pero bueno, parece ser que para os festivos vai a estar mellor tempo. E a mellora das condicións meteorolóxicas confía no sector traduzirase nun incremento das reservas de última hora moi habituais nesta campaña. A previsión en canto a ocupación tamén pinta ben. Barasamos unhas previsións de en torno ao 75% para os hoteles, sobre todo de maior categoría, os que teñen spa. Bueno, sempre ven sendo así un pouco habitual sobre todo nos festivos, nos puentes e no que é na Semana Santa, non tanto no verán, que xa é máis común que as ocupacións estén equiparables, en torno ao 60% ahora mismo no resto dos establecementos. En Sanxenxo estarán abertos nesta Semana Santa o 80% dos establecementos hoteleiros, uns datos que non se rexistraban na vila dende antes da pandemia. Sobre todo é que vamos a traballar nun contexto de unha situación sanitaria completamente distinta ás das últimas. Bueno, a pasada foi un pouco mellor que a anterior de fai 2 anos foi horrible, pero sobre todo desde o punto de vista do COVID, aínda que, bueno, a enfermedade sigue estando aí, pero sí que vamos a ter unha maior normalidade. Pero agora mesmo o que condiciona a campaña é a escalada de prezos a consecuencia da guerra de Ucraína e a crise enerxética. No sector aínda non sofren o impacto en canto a reservas e optan por manter os prezos. Non cabe a menor duda de que se isto sigue así, en algún momento vais a ter que revertir de alguna maneira, porque, lóxicamente, os custos para traballar son moito máis altos. O que pasa que, bueno, nos sempre somos un sector que é moi difícil aplicar a subida na súa totalidade nos clientes, porque ao final pertenecemos ao mundo do ocio e, lóxicamente, nunha coyuntura económica desfavorable, o ocio tende a ser o primeiro que se pode recortar. Dentro do sector, o que máis están a notar é o incremento do prezo da luz e do gas, tendo en conta, ademais, que nesta campaña as calefaccións aínda teñen que estar acesas.